Buenos días a todas y a todos. Señora conselleira, decir que non se truxo antes a lei, o proxecto de lei a debate para favorecer a participación que de verdade. É decir, a desidia foi a que foi e agora se está a rematar xa a legislatura e queren aprobar a lei do solo. É a única explicación e o demais pois se vir aquí a contar contos. Ben, eu presento a emenda porque creo que o proxecto de lei non soluciona ningún dos problemas do urbanismo e do uso do solo que temos actualmente. Inda que coincido con necesidade de adaptación da legislación aos cambios sociais e tecnolóxicos, na simplificación administrativa e na protección do solo rústico, hai que reconocer que o proxecto de lei contén indefinicións que non melloran a situación actual, sino que crean novos nichos de conflicto. Non recolle, por exemplo, ningún principio de información pública, transparencia e control na actuación urbanística por parte da cidadanía. O principio de transparencia na actuación pública, así como as canles de participación da cidadanía na toma de decisións respecto á mesma, e os sistemas de control sobre a actuación da administración deberían aparecer claramente definidos como dereitos da cidadanía nunha lei que vai definir o modelo urbanístico no que deberá vivir a xente, a protección do patrimonio nacional e o futuro desenrolo do medio rural. O proxecto de lei non recolle a protección das zonas de interese medioambiental, nin a forma de participación do movimento asociativo veciñal, das asociacións agrarias, dos sindicatos, das universidades e de representantes de entidades ou organizacións dedicadas á protección e defensa do medio ambiente nos plans de urbanismo. Inda que en teoría o proxecto de lei pretende actuar con respecto á autonomía local, en realidade discrimina os concellos en función do número de habitantes entre os de máis de 50.000 e o resto, sen que dita discriminación sexa justificada e vulnerando así a autonomía local destas entidades. Non se recolle a competencia dos concellos no seu ámbito de actuación urbanística, por exemplo, en canto a competencia urbanística tocando o planeamento, na execución do planeamento ou na regulación do mercado do solo. A definición de solo do núcleo rural redúcese a identificable administrativamente nos censos e padróns, sen ter en conta circunstancias de outra índole que demostran a implicación radicional do núcleo co medio físico onde se sitúa. Gran parte da regulación das materias recollidas no anteproxecto quedan pendentes de instrumento de desenvolvemento, polo que é difícil avaliálas. Nesta situación quedan a Comisión Superior de Urbanismo ou o Xurado de Expropiacións de Galicia. A Comisión Superior de Urbanismo non pasa de ser unha mera mención no proxecto de lei, non constando nin a súa composición, nin organización, nin funcións, nin os sistemas de colaboración con outras entidades públicas ou organizacións sociais. En canto ao contido normativo, organización, funcionamento e réximen interior do Xurado de Expropiacións de Galiza, está pendente dende a Constitución do mesmo o 14 de febreiro de 2006, polo que debe constar un plazo para o seu desenrolo dende a entrada a vigor da lei. Algúns artigos crean inseguridade xurídica ao non concretar certos termos, como no caso do artigo 17, cando se refire a zonas cun alto grado de degradación, sin que quede definido que son estas, ou o entorno inmediato, sin saber canto abarca ese entorno inmediato, ou no artigo 20, sobre o límite de identificación, cando di a gas cando resulte imprescindible, sin explicar en que situación sería imprescindible. O mesmo ocorre coas superficies mínimas exisibles para edificación, nas que se indica posibilidades de excepción sin justificar en que se basarán estas. En canto aos requisitos que deben reunir os plans xerais e os plans básicos, non se contemplan servicios como gas ou acceso a banda longa, tampouco incorpora cuestión sobre a eficiencia enerxética das novas vivendas ou sobre a súa calidade arquitectónica. O proxecto de lei non establece a necesidade de obter en todos os casos autorización urbanística autonómica para as construccións que alberguen actividades potencialmente contaminantes, como tampouco se preocupa da necesidade de trasladar todas as instalacións potencialmente contaminantes das beiras dos nosos ríos e rías ou de prohibir actividade extractiva en solos de especial protección.
corrupción. Tampoco introduce o proxecto de lei as infraccións cometidas contra o patrimonio cultural e natural, nin as consecuencias da vulneración desta lei por parte de cargos públicos, debéndose facer constar que a comisión de faltas moi graves ou graves cometidas por cargos públicos conllevará o seu cese inmediato. En moitos aspectos, o proxecto de lei prexudica os intereses das persoas máis vulnerables, xa que non prevé prórrogas para edificación ou rehabilitación en función de cambios na situación económica en obras que afectan a primeira vivenda ou vivenda habitual da persoa infractora. Ademais, as sancións impostas por incumprimentos deberían establecerse en función dos ingresos netos das persoas sancionadas. Non se poden aplicar os mismos límites á construcción dun edificio por unha constructora con ánimo de lucro que a un particular que realiza obras de reforma na súa vivenda ou construe a súa primeira vivenda. En casos de expropiacións, non se contempla compensación especial no caso de perda de vivenda habitual. Tampouco contempla o deber de realoxo por parte da Administración en caso de expropiación forzosa, así como a garantía de vivenda previa a facerse efectiva expropiación. Ademais, a expropiación deixa de ser un sistema limitado aos casos de urxencia ou necesidade, podendo producir o abuso desta fórmula. O proxecto de lei non resolve tampouco o problema de moitas vivendas que, mantendo a armonía coas vivendas construídas con anterioridade ao ano 75, son excluídas da súa consideración de vivenda tradicional. En canto á categoría de solo rústico de protección agropecuaria, esta non debería haber definida só pola alta productividade, que había que ver tamén como se define e que é a alta productividade, senón que debería ter en conta outros aspectos inherentes ao noso mundo rural. Non queda definido que se consideran terreos de alta productividade forestal para a súa inscripción como solo rústico de protección forestal. Non se sabe se a alta productividade se fala de cantidade ou se fala de calidade da madeira. O proxecto de lei segue sendo restritivo en canto á dotación da vivenda social, reducindo a reserva de solo para vivenda protexida á demanda real. Ademais de permitir reducir a reserva do solo para vivenda protexida atendendo a dita demanda real. Debería ampliarse a dotación en base a un rexistro de persoas en vivenda ou con infravivendas, necesidades de vivendas adaptadas, previsión de evolución da poboación, porque as persoas sin vivenda, as persoas en risco de exclusión social, non son normalmente as persoas que están nunha situación psicolóxica que de acercarse ao concello, de cubrir papéis, de reclamar unha vivenda, e polo tanto a Administración debería de tomar a iniciativa para que estas persoas teñan acceso a unha vivenda social. Pero e que ademais se poda reducir o número, me parece xa, dende logo, un escándalo. Debería ser obxecto de avaliación ambiental estratégica tamén os plans básicos municipais que o proxecto de lei exclúe. O plan básico autonómico podería conter máis determinacións como a identificación dos solos de especial protección. Ademais, debería de ser obxecto de debate e aprobación por o Parlamento de Galicia, xa que definirá o modelo territorial galego. Nos plans xerais de ordenación municipal debería constar un informe sobre o interese social das actuacións. Así, no artigo 75, debería constar a mellora da mobilidade universal e sustentable. Chama a atención que non hai ni unha soa referencia a mellorar a mobilidade nos plans de ordenación urbanística, da garantir a seguridade no noso rural. Non hai ninguna referencia a este tipo de cousas. Non se recolle cal é o obxectivo do planeamento urbanístico. Debería de constar os obxectivos que ten o planeamento, como favorecer a conservación e recuperación do patrimonio construído, dos espazos urbanos relevantes, dos elementos e tipos arquitectónicos singulares, das formas tradicionais de ocupación do solo ou dos trazos diferenciais ou distintivos que conforman a identidade local. Hai que ter en conta que todas estas cuestións son cuestións de interese para a cidadanía. Son os seus espazos, son os espazos cos que se identifica e que, polo tanto, deberían constar no planeamento e debería constar tamén a súa protección para disfrute da cidadanía. Botas en falta no texto referencias ás competencias do Instituto Galego de Vivenda Solo e o Plan de Ordenación Litoral.
Realmente o do Instituto de Vivenda solo, falábamos onte nos orzamentos, tamén polo orzamento conselado do que vai ter para o ano, dá a sensación de que a Xunta non ten ningún interese en que o Instituto Galego de Vivenda solo teña realmente un papel importante en esta lei e nos plans de ordenación municipal. En resumo, este proxecto de lei debe ser devolto ao Goberno para que reconsidere moitas das súas carencias normativas e os criterios contrarios ao seu interese, aos intereses da maioría social. Debe ser devolto para que introduzca medidas de protección do solo e do patrimonio natural e cultural fronte a actividades industriais, extractivas ou contaminantes. Debe ser devolto porque limita as competencias dos concellos con menos de 50.000 habitantes e a participación das organizacións sociais e da cidadanía. Debe ser devolto porque non establece ningún tipo de límite temporal para ir trasladando as empresas contaminantes que hoxe están nas Rosas Rías e nos Rosos Ríos, como pode ocurrir, por exemplo, co río Lagares de Vigo, totalmente contaminado pola industria que hai nas súas beiras, ou a situación de Ence na ría de Pontevedra. Polo tanto, nos parece unha falta importante e, ademais, que non é que se esquecera a Xunta de recoller estas cuestións, sino que o obxectivo da Xunta é que esas empresas sigan estando donde están, ubicadas nas beiras dos ríos e das rías, contaminando as nosas augas. Outra das cuestións tamén que non se teñen en conta no anteproxecto, que cando fala da protección das augas, fala en xeral, non fala de augas continentais e marítimas, non fala de augas superficiais e augas do subsolo. Fala de augas nunha indefinición que non ten explicación despois de 2 anos de tanto traballo como vostede di que lle dedicaron a esta lei. Debe ser devolto porque impón sancións injustas para a maioría social, sin ter en conta a situación de crise, a situación dos salarios de miseria da clase traballadora, a situación de desemprego de moitas persoas que lle van a impedir levar obras nas súas vivendas adiante. Que máis quixera esa xente que poder rematar as obras das súas vivendas habituais para poder disfrutar dunha calidade de vida digna? Así como non recoller algo tan importante e do que se fala tanto e do que a propia Xunta alardea, que é da eficiencia enerxética das vivendas. E, sobre todo, debe ser devolto porque nace sen o consenso social sobre o uso do solo que este proxecto de lei propón. Por moito que vostede diga que estuveron 2 anos para poder aceptar todas as emendas e que aceptaron casi todo, o certo é que, como ve, hai moitas lagoas nesta lei que merecen que se devolva ao Goberno, que todas estas lagoas o Goberno as estudie, faga propostas e veña outra vez con esta lei cuberta nas mínimas condicións de legalidade e garantindo a seguridade xurídica de todas as actuacións e tamén impoñendo dentro desas sancións cales son as sancións cando os cargos públicos cometen infraccións graves ou moi graves en relación co urbanismo, que, como digo, para nos debería, a consecuencia debería ser o cese inmediato e a inhabilitación. Para rematar, 2 temas graves e reincidentes neste anteproxecto de lei. O primeiro, corrixir a linguaxe sexista. É increíble que todos os proxectos de lei deste goberno teñan que levar a mesma emenda de corrección da linguaxe sexista. De verdade que, ademais, que o presente unha conselleira e que de verdade que xa empeza a ser un pouco insultante casi. Entón, corrixan a linguaxe sexista, preocúpense antes de entregar os anteproxectos de lei. E outra, tamén reiterada e tamén grave, se remato, señora presidenta, é que xa a hora de que empreguen o alfabeto galego. O alfabeto galego hai letras que constan no alfabeto castelán e que non temos, como, por exemplo, a iota ou a oca. Polo tanto, corrixan esas dúas eivas e
recollan o proxecto de lei, corrixan as indefinicións, as inseguridades xurídicas e volvan outra vez con el para o debate. Nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, señora Martínez. Grupo